Son as cousas que a min me contaron as xentes, as señoras e señores ali abaixo, en Mallón, que eles lembraban das cousas que pasaban aquí. Primeira cousa, eles lembran de que cando eran nenos, como a vos, viñan aquí arriba a xogar, outros baixaban por ese caminiño ata a Cova dos Mouros que hai ali abaixo, despois aos maiores vounos a levar a Cova dos Mouros, aos máis pequenos non porque sai moito camiño, pero aí, bueno, son 200 metros, pero está moi chula ali abaixo. Pero o que contan era que ali, no trono, estaba sempre a raíña Lupa. E a raíña Lupa miraba para o pindo, para controlar os tesouros que ela tenía, pero tamén para ali abaixo, para onde estaba o regato, porque ela tiña unha cancela. E se a xente que pasaba por ali era xente boa, ela abría a cancela e a auga baixaba. Pero se a xente era xente mala, pechaba a cancela e o rego non chegaba abaixo. E agora me diredes vos, e quen era a raíña Lupa? Pois a raíña Lupa era unha raíña que conta que tiña moitos tesouros, pero moitos, E un día que estaban de festa, porque ela tiña un fillo que chamábase Lobeco, o fillo casaba, e cando alguén casa fai festa, non? Pois estaban todos de festa, estaban ali facendo estas cousas que se fai na festa, non? Que algún toma un pouquiño de máis, emborrachas e fai cousas que non hai que facer, e estos estaban ali moi partiño da auga, e de repente, pumba, o fillo que cae a auga. Pensan que se afogou? Non, porque xusto nese momento, pero xusto, polo mar, viña o apóstol Santiago, que estas cousas dos contos, o apóstol Santiago chegou unha barca de pedra, e a barca de pedra non se hundía, e o apóstol, al ver ao fillo da raíña Lupa que caía ao fondo do mar, salvouno, e contan que cando o fillo subeu á superficie estaba todo cuberto de veneras, todo cuberto das conchas das vieiras. E entón, a raíña Lupa, en agradecemento, ela tiña un bosque que era máxico. Sabedes como se chamaba o bosque? Chamábase Libredón. Era tan máxico que ela decía unas palabras e o bosque abríase. E cando decía outras, o bosque pechábase. E ali dentro, ela guardou o sepulcro do apóstol Santiago e despois fixeron a catedral e todas esas cousas que hai hoxe en día. Pero o certo é que contan, isto contounos onte a señora Rosalía abaixo, aquí arriba vivían os mouros. Os mouros eran unos homes e unas mulleres moi grandes, que tiñan moita forza e que construíron todo o castro. E unhas torres, di ela, que as torres eran as casiñas que tamén eran moi altas e que tiñan moitísimos tesouros, porque os mouros e as mouras vivían baixo a terra e escavaban e sacaban o ouro e construían tesouros. Pero ademais, aquí, sabedes o que hai aínda hoxe, e por eso hai que mirar moito? Unha galiña que pon ovos de ouro. Sí, a galiña sigue estando aquí porque contan que cando os mouros marcharon, tiñan moita prisa. E a galiña estaba choca. E como a galiña estaba choca, quedou aquí. E aínda anda por aquí, así que hai que mirar. Se alguén ve unha marca dunha patita, de algunha cousa de galiña, pode ser que este a galiña de pitos de ouro por aquí. E quen non vai querer atopar un tesouro desos, verdad? Bueno, pero o certo é que... Ai, se atopas hai que avisar, non é cousa de levar pa casa, sin máis. Eso hai que compartir. Non, hai que avisar. Hoxe en día, esas cousas, pois hai que chamar, da pena, pero hai que chamar a patrimonio, despois patrimonio vai utilizala moi ben, van a meter nunha habitación, vai quedar ali a podrirse, pero bueno, hai que avisar a patrimonio, é o xeito de facer as cousas hoxe en día. Pero contan que a raíña Lupa sempre sentaba ali para poder mirar o mar, para poder mirar todos os tesouros que aquí tiña, e toda a xente que subía a cuidar o gando, e que aproveitaban. Veron que arriba, cando subimos ao trono, había unos buratos así na pedra? Eran da agua. Eran da auga, ali daban a auga ao gando, pero tamén a xente facía a broa. Cando estaba aquí arriba,
recollía o pan e facía a broa, porque aproveitaba no calor da pedra para que a broa quedara ali, feitiña, moi poquiña, que me contaba a señora Palmira que unha das cousas que máis lle gustaba era que da leite, a leite levaban a vender a muros, e os ovos, todo eso se vendía en muros, pero a leite quedaba por riba a crema esta, que, bueno, na leite de hoxe non, na leite de antes que quedaba crema e metían por riba da broa e eso o comían, e que estaba de rico. A quen lle gusta o pan aquí? A todos, non? A todos. Pois o pan e por riba a tona esta que quedaba da leite, quedaba riquísimo. Pero, aínda que nós podemos decir que era riquísimo, a veces había algún neno que decía, ai non quero, ai non, ai non. E había outros que non se portaban ben. E se os nenos de maior non se portaban ben, pasaba unha cousa tremenda. Eu non sei se contarvos isto, Sí, que... Sí? Que os encerraban nunha especie de jaula. No, pasaba algo peor todavía. No, tanto como matalo, no. A ver, Unha pirámide chea de momias venenosas. a ver, que tes unha pequena confusión. Pirámides, momias e veneno. No. No, a ver, o castro, se miramos dende lonxe, sí que ten como unha forma de cono, de pirámide, pero isto non é unha pirámide. No, aquí pasaba unha cousa tremenda. Vou a falar baixiño, porque isto é casi como un segredo, Eu non sei se non ides a ter medo. Podo contar algo que dá un pouco de medo? Ben, contan que aquí, viron a pena aquela que miramos antes, que tiña a marca. A marca a fenda que tiña aquela na pena. Sabedes de que é eso? Eso é a marca da rampoña. A rampoña era unha bolboreta xigante con cabeza de dragón toda negra que sobrevoaba por aquí arriba. E mentres ela estaba contenta, miraba os nenos xogar e non decía nada. Pero se algún neno portábase mal e a nai ou o pai decían Juanito, tira para casa, a rampoña aparecía rapidamente e tiña unhas unhas moi longas, moi longas. E colleu o rapaz E iba cara ao rapaz e colleuno. collía-o e levaba lonxe. E unha desas veces parece que había un rapaz que portábase tan mal, pero mal, que as mulleres ali abaixo lavaban a roupa na poza e deixaban a clarear ali na erva. E este rapaz era tan malo que pasaba por riba de todas as sábanas blancas que estaban ali a clarear. Entón, unha das señoras dixo, rapaz, pórtache ben ou vai vir a rampoña por ti. E a rampoña escoitou e saliu de aquí no medio do castro. E iba tan, pero tan furiosa que pasou a unha por ali por a pena esa e quedou a marca de grande e de mala que era a rampoña. E contan que despois ese neno portouse ben para sempre porque se ti ves a rampoña... Non a lenda, é unha lenda. É un mito. Sexa mito, sexa lenda, sexa o que sexa, eu por si acaso portaríame ben. Porque non vai a ser que apareza a rampoña e teñamos un problema. A rampoña é un mito, tal como din que as sirenas non existen. E quen te dixo ti que as sirenas non existen? Pero a mellor non existen, Ao mellor non, pero ao mellor sí. Eso, o como os salarios que chegaban a... Sabes os contos dos salarios? Non sabes os contos dos homes que tiñan un ollo só aquí no medio que chegaban en barcas ao Porto de Lira? Que se non tiñas cuidado, afogábaste e os salarios aparecían e eles comían os mariñeiros. Espetábanos así nun ferro quente e comían, papábanos todos. De verdad, isto é certo. Bueno, pois esos son algún dos contos. Hemos estes días a seguir recollendo contos para seguir contando, pero xa sabedes o mellor de todo, que aquí, quen vivía? A ver quen lembra. A raíña? A raíña Lupa. Como se chamaba? A raíña Lupa. A raíña Lupa. Temos que lembrar moi ben o nome da raíña Lupa e o trono que está ali. Cada vez que veñamos ao castro, hai que ir hasta o trono da raíña e saudarla e decir: señora, bos días,
Señora, boas tardes. Así queda contenta. Vale? Hai que ir a... Colorín colorado por hoxe os contos e a visita ao Castro ha rematado.